amigos? Muy buenas noches, bienvenidos a otra edición más de La Voz Responde. Están aquí en Televisión de Ferrol, la televisión que trata de entretenerles, pero también de realizar un amplio abanico de programas divulgativos. Y en esta ocasión pues toca el divulgativo. Ya saben que en La Voz Responde nos centramos mucho en traer invitados que les puedan pues dar situaciones, un poco resolver situaciones prácticas de su vida real, de la vida con su pareja, con su empresa, bueno, en fin, cualquiera de los ámbitos de la vida en la que de alguna forma le preocupe algo que tenga que ver con el ámbito jurídico y por supuesto también con el ámbito administrativo. No solamente traemos problemas relacionados con el derecho, sino también en algunas ocasiones de la economía o de la administración en general. Ya saben que la administración, un sistema como el nuestro, que dista bastante del mundo anglosajón, pues la administración, pues en fin, tiende a tener mucho peso en cada uno de nuestros ámbitos de la vida. Y bueno, en muchos casos aparecen problemas que a veces tienen una difícil solución, o eso nos parece. Traer aquí al invitado más acertado en cada caso, pues un poco trata de ayudarles en esa tarea diaria de lidiar a veces con la administración. Y en esta ocasión hemos traído un tema pues laboral. El derecho laboral es muy importante y además el derecho laboral relacionado con los funcionarios, cosa que no habíamos hecho. Y para eso creemos que hemos acertado, como tratamos siempre de hacerlo con cada uno de nuestros invitados, porque hemos traído un invitado que, aparte de profesor de Derecho Administrativo en la Universidad de Santiago de Compostela, pues ha estado pues en labores relacionadas con la política, ha colaborado con la Xunta de Galicia, ahora veremos con qué gobierno. Y además pues está en el mundo privado, o sea, ha tenido contacto con la administración y tiene un pleno contacto con la universidad y con el mundo privado porque es socio colaborador de una consultoría. Bueno, se trata de Javier Ferreira, al que pasamos a hablar. Muy buenas noches, Javier. Buenas noches. Entre todo, muchísimas gracias por estar aquí en La Voz Responde. Gracias a vos por convidarme. Muy bien, pues Javier Ferreira, que bueno, sacó la licenciatura en Derecho, ¿no?, en la Universidad de Santiago de Compostela. Ha estado en la universidad desde o ano 91 ata hoxe, xa casi un histórico. Muy bien. Y bueno, ha tenido un paso por el gobierno de la Xunta de Galicia, en concreto en este pequeño periodo que ha estado el bipartito. Sí. Bueno, hubo un gobierno anterior que no ha sido el del Partido Popular, que fue, bueno, pues ya hace bastantes años con González Laxe, pero bueno, el más reciente, la segunda oportunidad que tuvo, en fin, en un gobierno alternativo de participar fue con Emilio Pérez Touriño, y ahí estuvo no en la presidencia, pero sí en la vicepresidencia. Sí, fue un secretario xeral da vicepresidencia de Igualdade de Benestar, con Anxo Quintana de vicepresidente. Estiven ali do ano 2007 ata o ano 2009. Muy bien, fue mitad del tiempo, porque la otra mitad, la primera mitad, digamos, del tiempo, pues había estado pues ese personaje que, en fin, esa persona que se ha convertido un poco popular también en los medios de comunicación, como fue Antón Losada, que bueno, un poco, claro, no hubo coincidencia, pero bueno, creo que os conocéis, ¿no, Javier? Sí, nos conocemos de hai moitos anos, pero non coincidimos no goberno. Cando el marchou, eu entrei. E, dende logo, bueno, era un perfil moi distinto. Naquel momento se buscaba unha persoa con un perfil, diría, político máis baixo e quizás con un perfil máis técnico, como era o meu. Foron 2 anos moi distintos aos 2 anos anteriores, pero, bueno, creo que nos complementábamos ben, e o traballo que fixo el foi un traballo herdado por min e que me permitiu pois vivir unha experiencia moi positiva. Muy bien, Javier, que efectivamente estuvo en esta etapa del gobierno gallego, pero siempre, bueno, salvo esa etapa, supongo, ha colaborado en la universidad, en ese periodo obviamente tuvo que coger la excedencia, pero salvo ese periodo ha estado, pues, en fin, en la universidad desde el año 91, nos ha relatado, y pues desde hace unos años colabora, bueno, es socio colaborador de una consultoría, ¿no? Eso dende hai 2 anos. Un despacho de abogados, Galivalia, que está en Santiago de Compostela, a través do cal traballo con diversas administracións públicas, en concreto 8 concellos, bueno, 9 concellos, algún desta comarca, como Ecene, o Ferrol, o Ares, e tamén con clientes particulares, pero directamente relacionados co dereito administrativo e os recursos humanos nas administracións. Pero xa antes, dende o ano 98, a través da Universidade de Santiago, vin traballando como asesor e colaborador de diversos administracións, fundamentalmente concellos. Xa hai moitos anos estiven por esta comarca traballando, facendo a relación de postos de traballo do Concello de Pontedeume, que foi a primeira e debe facer xa uns 8 ou 10 anos. Bueno, como introducir obviamente en su conversación del relato un poquito de parte de su currículum, Javier, pues, en fin, tiene un perfil fundamentalmente técnico que le ha llevado o le lleva a colaborar con pues, ayuntamientos del más distinto signo político.
Sí, bueno, o signo político, obviamente, cando un traballa, pois non é, e con este perfil técnico non é un tema que a mí me preocupe excesivamente, e o perfil político dos concellos prácticamente nos que eu traballo é o mesmo que o dos concellos que hai hoxe en Galicia. Mayoritariamente son concellos do Partido Popular, tamén un número nutrido de concellos do Bloque Nacionalista Galego, e mesmo un concello de Alternativa Galega, como é o concello de Teo, e algúns concellos do Partido Socialista, dous en concreto. Muy bien. Bueno, vamos a entrar, si le parece, Javier, en harina. Vamos a ver, la situación de los funcionarios realmente ha cambiado mucho en los últimos años. Es decir, se puede decir que ahora mismo un funcionario pues tiene una situación muy distinta de hace, por ejemplo, 2, 3 años. Sustancialmente distinta, moi distinta. Diría que máis que hai 2 ou 3 anos, hai 10 anos. A perda de poder adquisitivo dos empregados públicos nos últimos 8 ou 10 anos pode chegar ao 25%, que é unha cuantía moi respetable. Hai 8 ou 10 anos xa diversos gobernos socialistas conxelaron os salarios dos empregados públicos, pero a cambio desa conxelación pois se foron dando unha serie de dereitos concebidos probablemente socialmente como prebendas, como foi o incremento dos días de asuntos propios ou o incremento dos días de vacacións, e de algún xeito, ante a imposibilidade de pagar máis, pois o trueque que se facía era menos diñeiro por máis dereitos. Mentres que os convenios colectivos do sector privado seguiron incrementando cando menos o IPC, as retribucións dos seus empregados, os que estaban ao beiro destes convenios, no ámbito da administración nunca chegamos ao incremento do índice de precios ao consumo. Sempre estivemos por debaixo. Sufrimos como 2 ou 3 conxelacións, pero nos últimos 5 anos sufrimos xa 2 mermas. Un 5% de media hai 4 anos, outro 5% ahora dos funcionarios autonómicos e de universidades, e perdas de 2 pagas extraordinarias. Isto no conxunto supón máis de 25. Pero a maiores, pois estes dereitos que foron obxecto, diría eu, casi que de trueque, de cambio, non dou diñeiro, pero dou permisos, pois tamén desapareceron. Os vellos días moscosos de asuntos propios, uns días que os empregados tiñamos pois de libre disposición a maiores das vacacións. Que puntualicemos inexistentes en o mundo privado. Inexistentes nalgúns convenios colectivos. Hai cousas que deberían puntualizarse porque eu creo que se fixo moita demagoxia cos empregados públicos. As pagas extraordinarias, cando hai un ano se dixo que se iba a suprimir a paga extraordinaria dos empregados públicos, daba a sensación de que era unha paga graciosa e extraordinaria, non? É un complemento retributivo. Nós, en vez de percibir 12 mensualidades, percibimos 14. Bueno, pero que hai convenios onde se perciben 16. E a maioría teñen tamén pagas extraordinarias nos convenios colectivos e, polo tanto, os empregados as cobran. En canto aos días de asuntos propios, no convenio do metal en Pontevedra ou da construción, pois tamén teñen os seus días de libre disposición, non en todos os convenios colectivos. Claro, en pequenas empresas, non? En pequena, no comercio e en oficinas e despachos, non. Pero non debemos confundir a realidade privada e decir que toda a realidade privada é igual. Sempre poño un exemplo que é ver a situación laboral dun empregado público e comparala coa situación laboral dun empregado da banca. Non o mellor ahora, antes. Non sei cal é mellor en termos laborais e de condicións. Dende logo retributivas é mellor na banca, e laborais tamén, probablemente. Pero bueno, en fin, ahora ya que cito un poco el tema de la banca, en la banca sí es posible un poco de alguna forma, pues si hay que hacer un ERE, por ejemplo, hay que de alguna forma aligerar la plantilla, pues se hacen unas jubilaciones anticipadas y ya, digamos, se soluciona el tema, digamos, entre comillas, lo cual es imposible en una administración, por mucho que la administración subcontrate, coja empresas privadas o no necesite más funcionarios, los funcionarios siguen ahí. Pois na última enquisa de poboación activa o incremento do paro foi máis no sector público que no privado. Os contratos temporais están desaparecendo nas administracións e se están producindo todos os días despidos, máis que no sector privado. Na administración pública se intentaron prexubilacións. O problema das prexubilacións é que quen non acepta esas prexubilacións neste momento é a Tesorería da Seguridade Social. Porque, a fin de contas, as prexubilacións é pasar o custo laboral que ten para unha administración a outra administración. Na banca se producen, e non quero entrar a valorar por que se producen porque é a propia banca a que complementa os recursos dese xubilado, cos recursos que en moitos casos se inxectou por parte do sector público. Quero dicir con isto que nin tanto nin tampouco, nin a situación dos empregados públicos é unha situación absolutamente privilexiada, nin a situación do sector privado é toda igual. Que a situación dos empregados públicos se percibiu sempre como unha situación de certo privilexio, fundamentalmente pola fixeza, pola estabilidade do emprego. Pero esa estabilidade é fundamentalmente só dos funcionarios, o que pode ser
a metade dos empregados, a outra metade non ten tal estabilidade. Los laborales, nos referindo. Sí, que es un temporales poco a lo non que están vemos tendo... ahora. La diferencia entre funcionario laboral, que algunos telespectadores la pueden dar un poquito difusa, ¿cuál sería? Bueno, o empregado laboral ten unha relación coa administración similar ao que ten un empregado dunha empresa privada coa súa empresa, con algúns matices. También existen laborales fijos. Se someten a convenios colectivos e as súas relacións se rixen por convenios colectivos ou marxe de algunhas normas que fixo o Estado. O funcionario, sen embargo, é unha persona que ten un estatus diferente. A característica diferencial máis importante é que o funcionario público é inamovible. Cando digo inamovible non do seu posto de traballo, senón como empregado público, salvo como consecuencia un expediente disciplinario que podría ser separado do servicio. Mentres que o empregado laboral pois non é inamovible, pode ser despedido en calquera momento. Y digamos que de alguna forma existe una última legislación a nivel estatal que bueno, pone un poquito más fácil, ¿no? Por razones económicas, la extinción de un contrato laboral. Moitísimo máis fácil. Ata hai 2 anos o despido obxectivo por causas económicas, organizativas ou técnicas non era posible nas administracións. Por lo tanto, nas administracións públicas que había ou o despido improcedente, que non se daba casi nunca, digo, hai máis de 3 anos, ou a extinción da relación laboral, pero que, bueno, como consecuencia dunha práctica bastante fraudulenta que ven realizando a administración na súa contratación, pois facía moi difícil esas extincións pola concatenación de contratos, etc. Pero non cabía o despido obxectivo. En definitiva, inda que un concello fora moi mal, económicamente non podía despedir obxectivamente empregados. Agora xa é posible. E o Estatuto dos Traballadores prevé ese despido obxectivo e as causas polas que se pode producir. Pero de todas formas, cabe esperar que el despido objetivo en la administración corra, digamos, la misma suerte que el despido objetivo en la empresa privada, es decir, que prácticamente sea un mito. Non está sendo un mito. Vou poñer un exemplo. Creo que todavía está rematando esa negociación, pero se está rematando xa a negociación do expediente de regulación de emprego na Deputación de Ourense, donde van marchar cerca de 30 empregados. Pero, é un despido obxectivo colectivo, pero un despido obxectivo. Sí, pero bueno, no sabemos aún qué pasará cuando impugnen y qué pasará en el juzgado. Non o saberemos, pero certo é que a Administración Pública xo fixo. Hai 3 anos se despediron 114 veterinarios en Seaga. Non, se están despedindo moitos empregados públicos. Por causas obxectivas, de forma improcedente, pero se están despedindo moitos empregados públicos. Muy bien, otra cosa que colea un poco en la actualidad es el tema de las pagas extra y la compensación que de alguna forma están haciendo algunos ayuntamientos. ¿Qué opina Javier Ferreira con su amplia experiencia en el tema y que supongo que habrá asesorado a algunos ayuntamientos que lo ha intentado? ¿Qué opina de esas fórmulas? ¿Tendrán cabida luego cuando el Tribunal de Cuentas, Consejo de Contas, inspeccione todos estos presupuestos, fórmulas de pago de los ayuntamientos o no? Vamos a ver. A maior parte dos concellos que fixeron un pago similar a paga extra sin ser paga extra, bueno, deronlle unha formulación xurídica que a priori é legal. O que se viu a pagar foron complementos de productividade, horas extraordinarias, outra serie de conceptos que se poden pagar, que digo a priori, e desde o punto de vista legal, son perfectamente legais. Cal é o problema que se produce aí? O que se chama en dereito fraude de lei, se pode producir. Que no fondo o que se está é compensando unha paga extraordinaria que non se percibiu. E iso só pode valoralo un tribunal. O que ocurriu é que probablemente enxuizará no seu día, cousa que non tardará tempo, o Consello de Contas. O que ocurriu foi que o Goberno da Nación non impugnou ningún pago desta natureza. A pesar de que amenazou coa súa impugnación, requeriu os concellos de información, pero non impugnou. E eu creo que non impugnou porque co tempo se acabou dando conta que esta medida non era máis acertada. Que o privar da paga extraordinaria ten un efecto colateral moi grave para o consumo. Para o consumo máis inmediato, o consumo navideño, como pode ser o consumo veraniego nas viaxes. E nesa medida, a pesar de que tomou a medida, despois foi sostenella e non emendalla, fixo un pouco a vista gorda respecto de algunhas destas decisións. Todas elas polémicas, claro está, porque en moitos casos estas pagas que se fixeron non estaban previstas. Foron as pagas previstas, é dicir, se preveron no momento en que se decidiu suprimir a paga extra. Por lo tanto, parece claro que o que viñan era a ser un sucedáneo desa paga extra. Ainda que a forma xurídica en moitos casos estaba, por decirlo de algún xeito, ben vestida. Muy bien, vamos a seguir. Queremos que está siendo muy interesante la charla con Javier Ferreira. Pero tenemos que hacer una pausa para publicidad, enseguida volvemos.